Que tal? Moi boa noite. Estamos ás portas das festas do Carme da Fraga e temos a visita da concelleira responsable destes festexos porque a responsable tamén de Cultura. Neste caso falamos de Lorena Terreiro e falamos dunhas festas que xa están aquí a carón mesmo. Están prácticamente petando a porta. Moi boa noite, Lorena. Hola, boa noite. E a verdade é que non empeza ben, porque non é que estea petando a porta, que están aquí. Non temos sí, ainda, claro, o acto oficial que sería o 17, pero realmente esta fin de semana xa houve actividades que está incluída nese programa. Sí, efectivamente, este fin de semana arrancamos dunha forma tranquila, non? Pero desde o día 3 está en marcha a programación das festas do Carme. Comenzamos coa presentación da revista número 18 de UME, foi así o acto, digamos, de inicio, e a partir de agora, pois, prácticamente todos os días de todas as 2 semanas que veñen por diante. Sobre total 3 semanas de festas, porque claro, a xente se queda con esa semana, que ademais este ano cadran menos festivos, mesmo para a Fraga, por tanto as 2 semanas non as quitaba ninguén, pero ainda por riba vos ides as 3 semanas. Sí, bueno, o que facemos basicamente é complementar un pouco a programación habitual, non, ou tradicional, que correspondería ao Venres do Carmen hasta o luns, incluído despois a Fraga, e o que facemos é intentar complementalo pois para dar un pouco de cabida aos grupos de música das Pontes, tanto as asociacións culturais como as escolas municipais, pois un pouco para dar visibilidade ao todo o traballo que levan feito durante todo o ano. Creemos que teñen que ser protagonistas destas festas e por eso ampliamos un pouco o que é a programación habitual. Digamos que hai 2 sinais previos das festas, prácticamente arranca, a parte do propio pregón, que é oficial, un pouco a xente espera ese cartel que o coñeza, velo plasmado, velo xa posto, temos o cartel de Miguel, presentábadelo a fin de semana pasada. Como está sendo esa reacción o cartel de Miguel? Pois a verdade é que estamos moi contentos, porque eu cando vin o primeiro boceto, a verdade é que me sorprendeu moito, porque non é o típico cartel, non, que se suele ver para promocionar ou para anunciar unhas festas. Foi unha cousa bastante novedosa e ademais o que máis me gustou é que recollía nunha sola imaxe pois os espazos máis representativos das nosas festas, non? Desde a Capela do Carmen á Igrexa de Santa María ou mesmo a Praga, non? En ese sentido, pois gustoume moito porque condensaba todo e despois está cheo de elementos simbólicos que creo que son claves nas nosas festas, non? Como poden ser as hortensias que forman parte da alfombra, as xestas que formaban no seu tempo que espero que algún día volven a formar parte da festa da Fraga, non? A través das cabanas, os mantecados que están presentes en todas as nosas casas cando chegan esta época e despois, bueno, esas figuriñas de madeira que representan a todos os ponteses e pontesas. A verdade é que eu estou moi contenta co resultado, o retorno que estou recibindo pois da xente que lle cuesta moitísimo, que é moi innovador, que é moi diferente. Miguel puxo moito esforzo, moito traballo e moito agarimo nese cartel e a verdade é que estamos moi contentos co resultado. E outro elemento inexcusable, identificador das festas, esa revista das festas, que agora xa temos físicamente, e que ademais é precisa, porque nestes tempos xa de internet, de aplicacións, que a xente non busca ni programas de mans, si busca a revista. Todo o mundo quere ter a súa revista física. Sí, a verdade é que casi é un artigo de coleccionista, non? Hai xente que ten pois prácticamente todos os números, algunha vez incluso achéganse hasta o Departamento de Cultura porque lles falta algún, porque trastocaron pois a mellor nunha mudanza ou pois un traslado de vivenda, pois perderon eses números e se achegan. A verdade é que é unha verdadeira maravilla ver como ano tras ano sigue tendo a mesma aceptación. Ademais é un soporte perfecto para contar moitas historias que de outra maneira non se poderían contar, non? E afondar pois na historia da nosa vila dun xeito totalmente pois ameno, divertido, con imaxes pois do día a día, non? Que permite pois a moita xente coñecer a outras persoas, outros veciños e veciñas que se non fose pola revista mellor non coñecerían en profundidade. Pareceme pois é un acerto, ademais de ser un canal ideal pois para difundir a programación das festas do Carme. 3 semanas, un programa evidentemente amplo, ambicioso, música, deporte, cultura, religión, pero hai algo fundamental, é a participación, é dicir, todo isto buscando unha participación. A verdade é que o programa está un pouco orientado a iso, a que a xente participe, non ten máis que ver pois as tardes na praza, as tardes no xardín, etc. O que buscades é que a xente teña, polo menos, a opción de facer algo todo o día. Sí, basicamente, todas as actividades están orientadas a que os veciños e as veciñas participen nelas, entón buscamos actividades para os distintos grupos de edades e para os distintos gustos, non? Tamén intentando un pouco abarcar a todo o mundo, pois a través do parque activo que queremos é que os nenos máis pequenos se impliquen nas festas, a través das noites do Carmen, pois toda esa población que forma parte das escolas municipais pois eso, de música tradicional ou de baile, e tamén forma de facer partícipes a esas familias, non? Que teñen os seus fillos
fillos, as súas fillas, os seus avós ou as súas avoas nas escolas, un pouco tamén integralos aí. E despois, bueno, o que é o grueso da programación, o que está pensada é que a xente saia ás rúas, o pase ben, se divirta, pois eso, a xente que non está habitualmente na nosa vila, porque por distintas razóns non vive nela, pois que se achegue un pouco, pois chamada tamén por esa programación, aparte de polas súas familias, lóxicamente. Se algo define as Festas das Pontes é precisamente esa universalidade na oferta, esa variedade, esa multidisciplinaridade incluso, pero ao final a xente sempre vai buscar o mesmo, o cartel das orquestras. Aí parece que temos que competir coas mellores orquestras, cando realmente eu creo que o sentido das Festas das Pontes é a maiores outro, pero bueno, calquera que vai a buscar o cartel das Festas das Pontes desde Fene ou desde Boiro, vai buscar o cartel das festas e arrasastes. Todos os comentarios son espectaculares. Ao final é un elemento aglutinador as orquestas, é moi raro que o 90%, atrévome a decir, da población encanta as orquestas. Temos a xente maior que lle gusta moitísimo os satélites, temos a xente máis nova que lle gustan orquestas como La Misión, e despois hai orquestas que están máis orientadas a unha idade media, e ao final son elementos aglutinadores, e hai en torno a eles toda unha corriente ahora mismo de fans, de seguimento, como as grandes estrelas do rock ou do pop nos anos 90, e agora mesmo é o momento das orquestas están no seu punto álxido, evidentemente nos temos que sumarnos a esta corriente, non podemos quedar atrás, e despois, vemos que realmente a xente lles gusta este tipo de cultura e nós seguimos esas tendencias. O que pasa é que hai que adaptarse tamén aos tempos, porque de haber unhas décadas en que a orquestra era para xente maior, pasamos a este momento no que non só hai que traer a espectacularidade dunha París de Noia, dunha La Misión, sino que simplemente con un dúo nunha sesión Bermud, a cuestión de facer festa, e nos adaptamos tamén moi ben a esa sesión Bermud desde hai uns anos. Sí, a verdade é que é unha cousa que está triunfando moitísimo, non sabemos moi ben por qué, pero ahora mesmo as sesións Bermud estánse convertindo casi no plato estrella das festas, e tampouco estamos traendo grupos que sexan pioneiros ou que sexan cabezas de cartel de ningún sitio, simplemente son grupos pequenos que animan, que fan moita festa, que a xente lles gusta, que tocan éxitos de verán super recoñecidos e cos que a xente disfruta. Está de moda tamén o tardeo, ao final, creo que é unha consecuencia unha da outra e ao final a xente disfruta moitísimo deso. En os eventos relixiosos, evidentemente, temos que salientar o máis importante, isto si é, sen dúbida, ADN das Pontes, as procesións. Aí é importante participar, encher o pobo de xente, pero tamén participar botando unha man para que cando se chega ali nos atopemos cunha alfombra. Sí, a verdade é que eu desde aquí convido a toda a veciñanza a participar e a sumarse a elaborar a alfombra floral. Eu levo varios anos participando activamente, a verdade é que é unha experiencia moi interesante, xa non só polo que supón de compartir con outras persoas elaborar esa alfombra, sino todos os previos, as conversas que podes ter, a satisfacción do traballo ben feito, ver como pouco a pouco se vai formando esa alfombra dun dibuixo que aparece nun papel que non sabes moi ben como vai quedar, ver como a través do serrín e das flores estás creando unha obra de arte, ver como todo o mundo, cando se levanta o domingo pola mañá, prácticamente o primeiro que fai antes de calquera outra cousa, achegarse á Plaza do Carmen para ver como esa alfombra, facer fotografías, e a verdade é que é unha experiencia moi enriquecedora en todos os niveis. Eu convido a xente a participar. Somos un grupiño na actualidade dunhas 20 persoas e todas as mans sempre son ben recibidas, cantos máis mellor, menos tempo, menos estrés, probablemente tamén mellores resultados, así que desde aquí todo o mundo está convidado a participar. Nun programa tan amplo, tan variado, tan extenso, que evidentemente contamos xa informativamente, por tanto non imos entrar agora nos detalles, si é certo que hai puntos concretos especiais aos que todo o mundo vai, o concerto. Tampouco sempre tivemos concertos, non son os concertos de antes, pero seguides buscando algo e parece que vai na mesma liña con Duncan Duque, un pouco destes últimos anos. Sí, a verdade o que estamos intentando é un pouco seguir esa esencia daquelas festas dos anos 90 e 2000, no que sempre tiñamos na nosa vila un cabeza de cartel moi interesante que facía que moita xente se achegase á nosa vila e ao final era un revulsivo para a economía, porque canto a máis xente ven, máis vendas hai nos bares, máis movimento hai, ao final o que intentase é un pouco eso, traer unha programación de calidade que permita que moita xente se achegue á nosa vila e dinamizar a economía, sobre todo no sector hosteleiro. Entón, esa é unha liña que
Na medida do posible, mentre se poida, vamos a intentar seguir este ano pois con Duncan Du, que está cumplindo 40 anos, que creemos que é un grupo de referencia a nivel estatal, que ademais ten moitísima xente seguidora na nosa vila, porque foi unha das peticións que o ano pasado se nos fixo por activa e por pasiva, que o tiñamos que traer, esperemos que, bueno, que resulte do agrado de todo o mundo, que sexa un éxito e que, sobre todo, veña moita xente da contorna de outros concellos a disfrutar e, bueno, a dinamizar tamén esas festas. Pois estamos a pouco máis dunha semana das festas, pero o pistoletazo de saída oficial, así se pechamos os puntos que parece son chaves, sempre subxectivamente, non podíamos falar de todos, é o pregón, evidentemente. E aí tamén seguimos nunha liña pola que apostaste xa durante os últimos anos. Este ano toca deportistas. Sí, este ano pois vamos a intentar facer unha homenaxe a todas aquelas rapazas e rapaces, principalmente, bueno, no sentido, intentaremos buscar sobre todo deporte base que de alguna maneira pois conseguiron grandes éxitos ao longo deste ano, que levaron o nombre das Pontes por todas as competicións aos que foron e que representan uns valores que consideramos que son esenciais no día de hoxe na nosa sociedade. Traballo en equipo, solidaridade, deportividade, creemos que hai que poñer en valor todo eso, que merecen un recoñecemento especial por parte do Concello e de todos os veciños e as veciñas das Pontes. Ese é o motivo da elección. Estamos agora mesmo pois acabando de ultimar, non, para que non nos falte ninguén. Esperamos que ao final desta semana xa teñamos todo pechado e xa sepamos quiénes son os que van dar voz a estes deportistas. Pois toca disfrutar desas festas, toca convidar a xente a que disfrute delas e, ademais, creo que, independentemente do teu cargo, eres a persoa autorizada porque isto representa un pouco a moita ciudadanía que non é consciente de que para esas festas, ao final, sí é diversión, pero é moitísimo traballo. Para ti no teu traballo, pero calquera veciña das Pontes, vale, te as festas, pero traer familia, organizar, preparar, acoller, ao final, as nosas festas son case para disfrutar a xente que ven a coller, a verdade. Sí, a verdade é que, bueno, sempre a organización de calquer tipo de evento supón un esforzo, non, de traballo, de coordinación, de contratación na parte administrativa. En este caso, pois as festas ten moitísimo máis carga, porque estamos falando de tamén seguridade, limpeza, coordinación de varios departamentos, como pode ser, pois eso, seguridade, obras, cultura, para que todo este perfecto, para que non haxa problemas, para que todo funcione. Moitas veces somos pois a cara mala, non, destas festas, cando todo o mundo estaba pasando ben, pois chegamos o Departamento de Cultura dicindo acabouse, por qué? Porque ten que entrar outro departamento a traballar, non? Entón, bueno, todo eso implica pois moito esforzo, estar moi coordinados, un traballo previo importante, un traballo durante as festas tamén moi importante, de estar sempre pendente, evidentemente un traballo despois para evaluar e ver que está ben, que está mal, que se pode cambiar, que se pode mellorar, escoitar un pouco tamén o retorno que chega das rúas, non? Saber pois as cousas que fallaron, as que non fallaron, e a verdade é que é unha presión e unha tensión durante 5 días que, bueno, lévase con gusto, pero a veces é difícil de xestionar. Pois toca agora disfrutar desas festas, pistoletazo de saída oficial, o Venres 17, con ese pregón, aunque xa estes días pudestes, estáis má fin de semana, e cada un destes días disfrutar de diferentes eventos. Moitas grazas, Lorena, e agora, pois nada, queda mirar o móvil e mirar que o tempo se porte, que é o único que nos faltas. Sí. Firmábamos isto, verdade? Sí, por favor, que levo 3 anos como concelleira de Cultura e os 3 anos choveu. Espero que este por fin teñamos bo tempo, que nos acompañe sobre todo nos actos máis importantes como poden ser o pregón, a procesión, onde se reúne moitísima xente e poder disfrutar das festas cun bo tempo. Pois moitas grazas e boas noites, Lorena. Boas noites. E a todos e a todas, boa noite tamén e deica mañá.